lle encargou prologar un dos textos deste tema máis emblemáticos de don Ramón, que é unha conferencia que pronunciou no ano 71 no Museo Carlos Maside, no Castro de Osedo, aínda vivía, claro, Isá Díaz Pardo, e que se titulaba A miña amizade con Castelao. É unha conferencia máis das moitas que ten publicado Otero Pedrallo. Otero Pedrallo tenlle dedicado á figura de Castelao o equivalente, se non me trabuco, o equivalente a 2 tomos. Eu creo que unha das obrigas que debería ter a Editorial Galaxia este ano, non sei se hai aquí xente da Editorial Galaxia, si, veu Antón Vidal. Bueno, no, ainda non. Ainda non chegou Antón Vidal. E sería recoller, como mínimo nun volumen, todos os textos que ao longo da súa vida foi publicando don Ramón Otero Pedrallo sobre Castelao. Eu vou falar de algúns, de moi poucos, porque realmente ese é unha fraga mesta, un bosque inmenso de textos que se necesitarían algo así como 7 ou 8 horas de disertación para poder facer unha incursión en cada un deles. Eu non sei se terei algunhas dificultades para ler os textos, porque, bueno, a miña vista, non, felizmente para min, non para el, non é a de Castelao, porque Castelao prácticamente estaba cego desde o ano 46 ou desde o ano 47, pero eu xa teño dificultades para ler a letra pequena. Espero que Patricia me axude coa luminosidade, cando faga falta, do seu teléfono móvil. Eu quería empezar falando das amizades. Onte, algúns dos presentes probablemente leron o artigo que eu publiquei na Voz de Galicia que facía referencia á amizade entre don Ramón e Castelao. Por certo, nese artigo, que é este que teño aquí, tiven que chapodar, se me permite o coloquialismo, o parágrafo máis importante, na miña opinión, dese artigo, que antes de falar da amizade de don Ramón e de Castelao, habería que falar das grandes amizades que houbo na historia da literatura, non só na historia da literatura galega, na historia da literatura mundial. E por aquí quería empezar para que se vexa que tipo de amizades hai. Eu falaba no fragmento que tiven que eliminar, porque, bueno, eu teño 2100 caracteres, é o que me concede a Voz de Galicia, polo tanto, eso é como se nos obrigaran a escribir un soneto. Toda a inspiración que temos nun momento dado, temos que inscribila no corsé dos 14 endecasílabos dun soneto. Resulta que a hora de ter que eliminar 6 ou 7 liñas, pois eliminei as liñas polas que hoxe en revancha vou empezar. Porque, en principio, o seren amigos dous escritores importantes ou menos importantes, iso pode influir ou non na literatura deles, pero neste caso sí que influiu moito. A amizade de Otero Pedrallo e de Castelao eu creo que é a máis perfecta que coñezo, e desde hai moito tempo eu dedícome a saber que grandes amizades funcionaron ou na literatura alemana, desa falarei, ou na literatura inglesa ou na literatura italiana, e non digamos na literatura galega. Na literatura galega a primeira gran amizade foi a de 2 frades vieitos, frades benedictinos, o padre Sarmiento e máis o padre Feijó. Estáseme oindo ben ou non? Sí. Ben, o padre Feijó e o padre Sarmiento tiveron unha gran amizade, pero non foron ao café xuntos, non tomaron vasos de viño xuntos como Castelao e Otero Pedrallo, non viaxaron no tren desde Ourense a Madrid cando Castelao e Otero Pedrallo eran diputados e iban falando das súas cousas, incluso das cousas das que tiñan que falar o día seguinte nas Cortes de Madrid, mentre durante 2 anos, 31 a 33, foron
foron deputados. Non, o padre Sarmiento estaba en Madrid e o padre Feijóo estaba en Oviedo. O padre Feijóo é unha das cabezas máis grandes que deu probablemente Europa. Evidentemente estaba un pouco constriñido polos dogmas do catolicismo e el non refutou ningún deses dogmas, pero deixando os dogmas aparte, cando había que botar unha ollada crítica a determinados aspectos da historia ou da sociedade, e se os dogmas non impedían esa ollada, a liberdade do padre Feijóo era verdadeiramente asombrosa. Por eso o padre Feijóo aínda sigue sendo, en algún aspecto, un exemplo de escritor, fundamentalmente de ensaísta, tanto no Teatro Crítico Universal como no libro que titulou As Cartas Eruditas. Pero, se leedes un libro extraordinario que é o libro de Marañón, Las ideas biológicas del padre Feijóo, é unha biografía de Feijóo verdadeiramente extraordinaria. Marañón foi o gran biógrafo que deu España no século XX. E dedicalle un capítulo, só un capítulo padre Sarmiento, e case sempre un capítulo de notas eruditas, pero aí está toda a información. O padre Feijóo moitas veces tiña que pronunciarse sobre temas históricos, sobre temas filolóxicos, sobre temas médicos, sobre temas biolóxicos, etc., sobre os que non tiña moita erudición. Tiña máis o padre Sarmiento. E o padre Sarmiento suministráballe todo o material erudito que el, coa súa prosa extraordinaria, convertía nun ensayo que chegaba a todas as mentes letradas que había en España e fora de España. Esa é a amizade dele. E o padre Feijóo, que era tan sabio, que estaba por encima moito do padre Sarmiento, confiaba totalmente na erudición do padre Sarmiento. E o padre Sarmiento non se sentía menoscabado, non se sentía un ninguén ao lado do padre Feijóo. Entendía que el, que era máis ben un erudito enxoito, era o quen lle administraba os materiais para que logo o padre Feijóo fixera a arquitectura dos seus distintos ensaios, escribise o Gran Teatro Crítico, escribira as Cartas Eruditas. Pero é, se se me permite a expresión, unha amizade un pouco asimétrica. O padre Feijóo está alá no cumio, polo menos da intelixencia ou da intelectualidade española. E o padre Sarmiento non é coñecido. O padre Sarmiento só publicou un libro na súa vida, un libro en defensa do padre Feijóo, que fora moi atacado por algún sector máis ou menos reaccionario. Os libros do padre Sarmiento vanse publicar a partir do seu falecemento. Moitos deles publicounos Enrique Monteagudo, que é un dos capítulos fundamentais da súa biografía de estudoso da cultura galega, está na edición do padre Sarmiento. É un pouco asimétrica, porque, xa digo, o relevante, o importante é o padre Feijóo, e o padre Sarmiento era para moita xente, agás pouco máis de media dúcia de eruditos moi especializados, pois non coñecían o padre Sarmiento. Hai outra amizade en Galicia, que é a amizade de Ramón Piñeiro e de Domingo García Sabel. No ano 50, García Sabel, que non viña do galeguismo, García Sabel era un republicano fervoroso, ao final da ditadura de Primo de Rivera, estaba na FUE e tivo un papel dirixente. García Sabel, no ano 50, ten unha biografía intelectual na que os máis achegados a él o que lembran del é que fora un militante da FUE moi importante, un brillante alumno da Facultade de Medicina en Santiago de Compostela, e logo máis tarde nos cursos de doutoramento con don Roberto Novoa Santos en Madrid, que era, por outra parte, estando exactamente no territorio da medicina, que é o que estudou primeiro en Santiago e logo en Madrid, era amigo dos poetas, amigo dos artistas, amigo dos escritores, estaba en contacto coa prensa, era o que era moi frecuente daquela, un médico humanista.
e, polo tanto, hai unha dimensión letrada, hai unha dimensión literaria nestes. O propio García Sabel tivo algunhas veleidades co comunismo e mesmo estivo a punto de estar nun intento de asasinato de Franco, pero desligouse ele, o doutor Ramón Baltar, isto está hoxe xa moi coñecido e anda por aí nunha novela de Suso de Toros. Por lo tanto, García Sabel no ano 50 é un médico de moito prestixio, é un intelectual que prácticamente ainda é inédito, tanto no mundo da arte, como no mundo da literatura, como no mundo do ensaio, que son as tres grandes facetas do intelectual que a partir do ano 50 vamos coñecer, e do que non se sabe, sendo intelectual, que tivese moito acento galego. Non viña exactamente do galeguismo. Pero García Sabel era un home que tiña os ollos na cara, e os ollos témolos aí para ver as cousas, para ver a realidade. E tamén temos os ollos da intelixencia. E a realidade está aí, a realidade complexa, a realidade é moi grande, a realidade é incitante, e cando un ten os ollos na cara e, sobre todo, os ollos da intelixencia, ten que asomarse á realidade. E na realidade, pois, hai o mundo rural, hai o mundo urbano, hai a sociedade de hoxe, hai a sociedade de onte, e na sociedade de hoxe hai xente que pensa en liberal, xente que pensa en comunista, xente que pensa en socialista, xente que é máis galeguista, xente que é menos galeguista, e xente que está aí, e que polo feito de pensar en desa maneira, mentras non rouben nin maten, como dicía meu pai, é xente que hai que ter en conta. É xente... Un bo día, alá polo ano 50, se cadra é a fins do ano 49, ou é entre o 50 e xaneiro, febreiro ou marzo do ano 51, Domingo García Sabel atópase en Santiago cun home novo que non ten obra literaria, está aínda inédito, que ve pouco físicamente, falo das gafas grosas de Ramón Piñeiro, atópase que existe un ser humano chamado Ramón Piñeiro. E García Sabel, que é un humanista, e como humanista ten que estar aberto a todas as voces da humanidade. O humanismo xa o definiu Terencio, ainda supoño que non me desmentirán nin a catedrática de Dereito Romano, nin don Eduardo Pereira, latinista, ni o humano. É dicir, nada do humano me é alleo. Isto está posto na boca dun personaxe dunha comedia de Terencio. Ese é o humanismo. Nada do humano me pode ser alleo. El que non viña do galeguismo atópase cun home moi comprometido coa causa galeguista dentro das coordenadas que ten o franquismo, daquela o primeiro franquismo, no ano 50, que son moi duras, pero o médico, sobre todo, ademais do humanista, viu en Piñeiro un home abnegado, un home comprometido, un home sinxelo, un home, eu non coñezo outro caso igual na historia da literatura, que non tiña vaidade, que é moi difícil atopar no mapa dos escritores xente sin vaidade. Eu só sei de Ramón Piñeiro. E ese home veu para meterse na súa casa, que era unha casa de García Sabel, porque García Sabel ofrécelle a súa casa na rúa Gelmírez, consegue canto antes un postiño de traballo para Isabel, a muller de Ramón Piñeiro, que é enfermeira, e desde ese día poden comer. Eu no ano 51, que os visitaba sempre nas vacacións, eu estudiaba en Madrid, ceei un día con eles e ceamos entre os tres unha tortilla e de postre había unha mazá pequena. Así vivía Ramón Piñeiro, pero non pasaba nada. El estaba dedicado a outra cousa, estaba dedicado a redefinir a cultura galega, con unha negación total. Non veu o mundo para ser levado polas musas da codicia ou polas musas do egoísmo e menos polas do capitalismo bancario.
Pois este Piñeiro, e de súpeto García Sabel faise galeguista, pero non galeguista de Murguía ou galeguista de Pondal ou galeguista de Curros Enríquez ou galeguista de Rosalía, galeguista de Ramón Piñeiro. Ramón Piñeiro ten unha visión moi universal da literatura galega. Ramón Piñeiro sabe que a literatura galega ten que ter o estatus desas literaturas que traducen os filósofos que falen en alemán, que falen en francés, que falen en inglés. Todo isto é o que está definindo. Eu teño un libro que se titula Ramón Piñeiro ou a redefinición da cultura galega. E ben, aí empeza esa amizade. Pero o rico, eu sei que estou utilizando unha palabra grosa, porque tampouco era tan rico García Sabel, pero tiña un chalé na Rosaleda e puido deixarlle un piso, o cuarto da súa casa de Xelmírez. Polo tanto, é un home acomodado. Ele, se me entenden ben, o rico desta relación. O pobre, o humilde, o sinxelo é Ramón Piñeiro. Como recibe o sinxelo, o humilde, como recibe a dádiva, o agasallo do rico? Bueno, depende de como faga a dádiva ao rico. Se o rico o fai porque é necesario, porque as cousas son así. Na sociedade capitalista un nacen ricos, outros nacen pobres. Sí, é a sociedade capitalista. Isto xa se sabe, isto explicou no marxismo, porque hai máis marxismo na sociedade do que parece. Ou se falase de ricos e de pobres. Había moito tempo, antes do século XIX, non se falaba desas cousas. Non se falaba. Tuvo que vir un señor de Tréveris, que se chamaba don Carlos Marx, para que dixese que o mundo é tan disparatado que hai xente que nace pobre e hai xente que nace rica. Sí? Bueno, pois, decir isto é marxismo. Pois ben, García Sabel era o rico e outro é o pobre. Pero o pobre recibe a dádiva sin pensar que el está facendo un acto de subisión. Non sei se discrepan Eduardo e María José. Pois parecía. E o rico cando dá non está facendo un acto de superioridade, está facendo un acto elemental, porque García Sabel decátase que el non é o xenio moral é Piñeiro. Quen non é un xenio moral, aínda que ten a súa moral e as súas virtudes, é Domingo García Sabel. E, polo tanto, sigue, como no caso do padre Feijóo, inda que noutro sentido, é unha amizade asimétrica. Pero o de Piñeiro García Sabel enténdese mellor se cito a don Carlos e a don Federico. Naturalmente, don Carlos e don Federico non hai outro no mundo. Don Carlos Marx e don Federico Engels. Federico Engels vivía en Manchester, onde hoxe Guardiola entrena o Manchester City, para que se vexa que ten cultura moderna. E os pais alemáns eran ricos porque tiñan moita industria téxtil. E don Federico Engels, que logo vaise facer marxista, é un marxista e un comunista que naceu rico, que naceu en berce dourado, pero el non tiña a culpa. A partir de aí pon todo o seu talento, que era inmenso, que era grandioso, para que algún día haxa unha sociedade en que eu non sei se terá que haber ricos, pero non terá que haber pobres. Pois ben, coñece a Marx e decátase axiña que Marx é o xenio. É o xenio. É o xenio na economía, é o xenio na interpretación da historia, é o xenio na interpretación da sociedade, etc. E Marx está exiliado e dice, tío, o que tens que facer é o ir ao British Museum e estudiar os documentos que che permitan saber como era o precapitalismo na época dos zares en Rusia, que é un dos traballos de Marx, etc. E Marx recibía esas dádivas para él, para a súa muller, para os seus moitos fillos que tivo, recibías como unha cousa elemental, natural.
Eles eran dous protagonistas da historia en que un non era máis co outro, e cando Federico Engels daba unha dádiva ou lle facía chegar 100 libras esterlinas á muller de Marx para que comeran, para que mercaran un abrigo, para que tuveran diñeiro para mercar uns zapatos para os fillos, etc., etc., pois a familia de Marx non se sentía co sentimento do servo que ten que agradecer ao amo esa dádiva, non. E cando facía a dádiva, o señor, digamos, non se sentía un señor, era un camarada, sabían que estaban facendo algo grande, é dicir, o mundo cambiou desde que veu ao mundo o marxismo, naturalmente, sobre todo desde 1848, que é o manifesto do Partido Comunista, que firman os dous. Pois aquí tendes 4 grandes amizades. Como é a de Otero Pedrallo e a de Castelao? Totalmente distinta, bastante distinta. Son amizades profundas, como as 3 que acabo de mencionar, son amizades fraternas, como estas que acabo de mencionar, pero hai unha cousa que as separa, e é que Castelao e Otero Pedrallo non teñen unha relación asimétrica, nin íntimamente, nin vista desde fora. É totalmente simétrica. Otero Pedrallo é un funcionario do Estado como catedrático de Xeografía no Instituto de Ourense, que hoxe se chama Otero Pedrallo. Castelao era tamén un funcionario do Estado en Pontevedra desde o ano 16 como un funcionario do instituto que se chamaba Xeográfico e Estadístico, chamábase así. Son dous funcionarios que teñen moito interese por as letras. Os dous son escritores. Otero Pedrallo non é exactamente un artista, pero sempre que mandaba un artigo a un periódico, mandaba unhas floriñas, aí algo de artista tiña, porque eu que teño mandado moitos artigos aos periódicos non me atrevo a dibuixar unhas floriñas porque a min suspendíanme en dibuixo, e, por lo tanto, eu non quero pasar a historia como dibuixante. Sí. Isto é unha relación totalmente simétrica. É dicir, os dous están no mesmo plano socioeconómico e os dous están no mesmo proxecto vital. O proxecto vital do galeguismo. Quizáis habería que decir que Castelao e Otero Pedrallo difiren políticamente en algunhas cousas. Castelao é un home de mentalidade un pouco esquerdista, aínda militando no Partido Galeguista, que era un partido enormemente conservador. Otero Pedrallo é un militante moito máis conservador. Os dous son católicos. Otero Pedrallo é un católico moi fervoroso, un católico casi de misa diario. Otero Pedrallo é un católico ás veces un pouco clerical. Castelao nunca foi un católico clerical. Chegou a decir que a cruz do catolicismo español, cando se subleva Franco coa axuda da xerarquía eclesiástica española, era a cruz gamada dos nazis. Eso chegou a decir un católico chamado Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. Isto non o diría nunca don Ramón. Don Ramón era católico como Castelao, pero Castelao non era un católico clerical, mentras que Otero Pedrallo era, así, un católico máis ou menos clerical. Estas amizades hai que estudialas como tal, porque así podemos entender a literatura alemana, porque, de feito, os textos de Marx e de Engels están en alemán e pertencen ao mundo do ensaio, ao mundo da historiografía, etc., etc. Non digamos os textos que escribiron de alguna maneira en colaboración o padre Sarmiento e o padre Feijóo, e non digamos os textos que pouco despois do 50, do 51 ou do 52 escribiu Ramón Piñeiro, pero escribiunos porque para escribir, señoras e señores, hai que comer, hai que ter un traxe, hai que ter un leito e hai que ter un teito. E o teito, o leito, o traxe e a taciña do caldo
da hora do xantar e da hora da cea, viñalle en boa parte ou en algunha medida, polo menos nos primeiros anos, ao matrimonio Isabel Ramón Piñeiro de García Sabel. Por tanto, é certo que o ensaio famoso que fai sobre a saudade no ano 51 Piñeiro non o escribe en colaboración con García Sabel, pero escríbese porque existe García Sabel, porque para escribir hai que vivir e para vivir hai que comer. Primum vivere de inde filosofare. Non creo que haxa en ningunha literatura, esta é unha afirmación, un pouco comprometedora para min, unha relación tan fraterna como a de Castelao e a de Otero Pedrallo. Cando morre Castelao, prodúcese unha literatura epistolar como as persoas que non teñen familiaridade non será don Ramón. O caso é que hai anos eu publiquei na editorial Galaxia este libriño do que eu non son autor, eu son simplemente o editor, o prologuista e o anotador, que se titula Lallo polo irmán ausente. O Lallo polo irmán ausente é un libro fundamentalmente de Otero Pedrallo, porque eu aquí recollo cartas de distintas persoas, sobre todo de Galicia, pero tamén de fora, como o profesor Elías de Tejada, que están moi atentos desde o ano 47 á enfermidade, o cancro de pulmón que ten Castelao. Así, pois, o primeiro capítulo deste libro son textos en que as persoas escriben a distintos destinatarios interesándose pola saúde de Castelao cando acaban de ingresarlo no sanatorio do Centro Galego de Buenos Aires. Logo hai un segundo capítulo que son os textos cando se produce a morte. E logo hai un terceiro capítulo de cartas a distintos destinatarios tamén do que pensan os autores desas cartas meses despois, e incluso un ano ou dous despois da morte de Castelao. É moi difícil encontrar un epistolario como este. E este epistolario xira todo alrededor da figura de don Ramón. Eu falo no prólogo de que o que aquí eu publico son unha constelación de cartas que teñen como epicentro a figura de don Ramón. Ou son cartas a don Ramón, ou son cartas nas que inevitablemente moitos citan a don Ramón. O propio don Ramón confesa nunha ocasión que, dille a Bencho Sei, que ele está recibindo aos 15 días da morte de Castelao, polo tanto, o 15 de xaneiro do 50 ou algo así, moitas cartas e moitos telegramas. Por qué? Porque a xente a quen lle daba o pésame non é a dona Virxinia, a viúva de Castelao, que vive en Buenos Aires e que moitos dos autores destas cartas non saben o seu enderezo, pero saben que se hai un ser humano que sofre, saben que se hai un ser humano que está verdadeiramente atribulado e angustiado, este Otero Pedrallo. Por lo tanto, danlle o pésame a Otero Pedrallo e coas súas palabras queren consolar a Otero Pedrallo. Moitas veces dinlle que transmita a dona Virxinia, que non saben o seu enderezo, ese pésame, pero o primeiro destinatario do pésame é Otero Pedrallo. Isto proba que na percepción que ten a sociedade galega, a sociedade letrada, naturalmente, naquele momento, é que Otero Pedrallo era un espírito fraterno destas características. No meu prólogo fago referencia a unhas declaracións que fixo pouco despois de morrer Castelao o propio don Ramón, que dille a dona Teresa Rodríguez Castelao, unha das irmás de Castelao, que vive en Rianxo, dille: eu escribolle a Castelao cada 3 ou 4 días. Polo tanto, durante un ano aproximadamente, debeulle de escribir
probablemente un cento de cartas dos que apenas temos noticia. Esas cartas probablemente aínda existen nalgúna parte, pero son cartas porque coa súa modestia don Ramón dice, sí, é que me din os amigos de Buenos Aires que lle gusta recibir noticias de Galicia. Estou seguro que algunhas cartas son cartas divertidas, contándolle cousas de cando eles iban a Madrid e tomaban un vasiño de viño de máis antes da sesión parlamentaria. Estou seguro que son cartas así, porque el ten que entreter a Castelao, el ten que divertilo, el ten que levarlle un pouquiño de amenidade e un pouco de optimismo ao leito hospitalario que ten no sanatorio do Centro Galego de Buenos Aires xa nos últimos meses da súa existencia, que son o outono e o inverno de 1949. El falece o 7 de xaneiro de 1950. Por lo tanto, este libro, non por feito por min, é un libro verdadeiramente conmovedor. É un libro tan conmovedor como tantos e tantos textos que hai de Ramón Otero Pedrallo. Pero hai un texto, antes de entrar nos textos de Otero Pedrallo sobre Castelao, un texto de Castelao sobre Otero Pedrallo. Ese texto reproducín no meu artigo de onte, pero bastante mutilado, porque ainda que se trata dunha carta de Castelao breve, non é tan breve como para que eu lle dedico os 2100 caracteres que é o que me concede a Voz de Galicia. O texto, agora sí que me tes que iluminar. Nunca pensei que iría eso, bueno. Sí. Castelao escribe desde Badaxoz, está xa desterrado administrativamente, o 10 de xaneiro de 1935. Escríbelle a Otero Pedrallo e coñece tamén a Otero Pedrallo, que non fai falta que eu comente, pero reparen ben nalgúnas das cousas que desexa o autor da carta, que é Castelao, para Otero Pedrallo. Deséxalle moito ben, que publique un libro froito do seu talento literario cada ano, que reciba outros bens que o vai contar moito mellor Castelao. Señor don Ramón Otero Pedrallo, meu querido irmán, na terminoloxía dos galeguistas, irmán equivale a camarada. Meu querido irmán, que a túa felicidade non teña remate, que non amingue a túa ledicia, que non che falle, no sentido, que non che falte o xamón, e o viño, e o café, e o cigarro. Era o hedonismo de don Ramón. Don Ramón fumaba o seu xaruto, tomaba o seu café, tomaba a súa copiña de coñá. Que chegues san e vello, vedreiro, e deas ao mundo un fillo do teu talento cada ano. El sabe que non teñen fillos, nin van ter fillos, pero un fillo do seu talento é un libro. Que chegues a ver a nosa terra en paz e en gracia de Deus. E agora o que ven. Que chegues a ver ledo e satisfeito a Risco, porque don Vicente Risco daquela xa andaba fungando, que non sei que non sei canto, que se o galeguismo, é dicir, que chegues. Pero esta é tamén a consideración que teñen sobre a gran figura de Risco, pero decátanse tamén das deficiencias ou das cousas que non son moi positivas. E canso de vivir entregues a alma os anxeliños, cando xa non teñas nada que facer no mundo. Todo eso desexo eu para ti, por seres o home máis completo que pareu
a nosa terra. Isto nunca o dixo ninguén de ninguén. Pois das a circunstancia que onte venres, cando eu publiquei ese articuliño e reproducía en boa parte esta breve carta, chámame a 1 da tarde un amigo que vive en Grándola Vila Morena, que se chama Arturo Reguera, algúns dos presentes coñéceno. Dixo, lín o teu artigo, pois vouche contar unha anécdota que me pasou con Ramón Piñeiro cando eu era novo, que reforza o que Castelao di. El conta que un día foi á mesa camilla con Iván Tantos, da xente moza, e que estuvo falando con Piñeiro, e na conversa con Piñeiro na súa casa dille, bueno, é o home máis importante, o escritor, o intelectual máis importante do século XX galego, para min é Castelao. E dixome Arturo, bueno, dixenllo a Piñeiro daquela e sigo pensando, dixo el, o que quer dicir que ele sigue aínda con Castelao. Entonces, eu non sei exactamente como recibiu esta declaración Piñeiro, pero, bueno, falaron do tema, supoño que lle diría, bueno, quen era Castelao e tal e cual. E, nesa conversa, de pronto, Piñeiro contalle, pois mira, vouche contar. No ano 32, eu estiven tomando un día no Méndez Núñez café, no Hotel Méndez Núñez, café con Castelao e Otero Pedrallo, porque era o ano e o día en que se lle fixo unha homenaxe a Castelao en Lugo. E nun momento dado, don Ramón Otero Pedrallo dixo, teño que ir a Correos, que está preto do Méndez Núñez, a botar un libro a un amigo e facer o paquete e tal. Entonces acompañaron o Piñeiro e Castelao. E mentras don Ramón estaba dentro do edificio de Correos poñendo selos ao paquete aquel, que tardaría 5 minutos, 10 minutos, Piñeiro e Castelao quedaron fora, agardando e falando. E Castelao díxolle, mira, o rapaz, Piñeiro daquel era moi novo, e xa asombraba, porque nesa ocasión é cando dixo, eu recollo no meu libro sobre Piñeiro, Otero Pedrallo quedou engallolado e asombrado por a figura intelectual daquel rapaz de 20 anos que se chamaba Ramón Piñeiro. Dixo, hai en Lugo un verdadeiro Erasmo, e era por Ramón Piñeiro. Pois este Erasmo de 20 anos fala con Castelao, un home xa de tanto prestixio, e Castelao, acenando cara adentro, onde ainda estaba terminando de facer a súa cousa, o Teropara dixe, este é o home máis grande que temos. Si, polo tanto, chámote para decirche que o que Castelao dixo nesa carta tamén o decía nunha tertulia dun café e oíu no Piñeiro, e Piñeiro contoumo despois de que eu lle fixen a declaración de que o home máis importante era Castelao. E entonces Piñeiro, que era moi cuco, e digo no sentido máis positivo, dixe, bueno, pois agora eu vou te refutar co propio Castelao. É Castelao quen di que o home verdadeiramente grande de Galicia chámase Ramón Otero Pedrallo. Como está? A que hora hai que terminar? 6 ou 7 minutiños máis, non? Eu non lles podo negar, non? O primeiro encontro desto Patricia sabe moito máis que a min, ten aí unhas precisións cronolóxicas que ha de publicar e, polo tanto, xa as veremos en breve. O primeiro encontro foi aquí en Ourense nunha exposición de dibuxos de Castelao, pero parece ser que foi un encontro fugaz que se chegaron a falar foi unha cousa mínima e de cortesía. O encontro donde se decatan mutuamente de que esta é unha amizade para sempre, pero é unha amizade fecunda, unha amizade eficaz para eles, eficaz para a causa, que é a causa de Galicia, pois que foi en Toledo, antes, vendo o cadro do Greco na Catedral de Toledo do enterramento do conde Orgaz. Bueno, ali di que desde aquela, polas conversas e polos silencios, porque nas declaracións de Otero Pedrallo moitas veces di que os grandes momentos de comunicación non son os de conversa, son os dos silencios.
as conversas e os silencios que tiveron despois de veren o cadro do Greco, pois sementaron para sempre no espírito dos dous esa amizade tan grande. No ano 50 morre Castelao e o 28 do 1 do 50 escríbelle a Filgueira Valverde don Ramón e dille: cada día sinto máis a soedade en que nos deixa Castelao. E claro, hai o problema que os novos non coñecen ben e algúns menos novos tampouco coñecen moi ben, porque todo o mundo sabe, do mundo da erudición literaria galega, que La Noche, periódico vespertino de Santiago que dirixía Borobó, dedicou un número monográfico do seu suplemento días despois a Castelao. Pero todos os que ali colaboran, desde Valentín Paz Andrade hasta outros, fanno coa debida cautela, porque todos sabedes a orden transmitida desde o goberno de Madrid, o Ministerio da Gobernación, que non se chamaba do Interior, é dicir, ha fallecido el caricaturista gallego Castelao en Buenos Aires. Dedíquesele no en primera página y menos siempre de una columna al caricaturista, al dibujante, cites al escritor y para nada al republicano, al exiliado, al diputado, etcétera, etcétera. Por lo tanto, o artigo de Paz Andrade é un artigo moi medido e tamén colabora don Ramón Otero Pedrallo. A colaboración de Otero Pedrallo titúlase A Casiña de Rianxo. Fala da casa de Castelao, pero fala sobre todo da nai de Castelao, da nai que morreu cega. Hai un problema conxénito na familia de Castelao. Castelao, que lle morreu o fillo aos 14 anos, novo, por tanto, é dicir, o fillo tiña problemas, basta ver as gafas das súas fotografías, pero os problemas viñan xa de súa nai. Os problemas ten nos Castelao, que morre prácticamente cego en Buenos Aires. Pois aí, de quen fala, nunca cita a Castelao, porque Otero Pedrallo decátase que xa citar a Castelao é algo que pode entrar nas forcas caudinas da censura de Madrid. Pero fala da casa, dunha casa donde a casa está agardando, non di esperando, di agardando. A casa está esperando, e na casa hai xente, hai dúas mulleres, son as irmás de Castelao, que están agardando. E na casa hai xente que visita a estas mulleres, que están agardando. E aí eu escollín dúas liñas que di: nunha das estancias tivo o seu pasamento a velliña, e pola nai, branquiña e ceguiña, gala doce e fonda no seu leitiño de brancas roupas como escumas, sempre agardando. Este é o artigo de Otero Pedrallo. E poucos días despois da morte de Castelao, Otero Pedrallo acaba de gañar a cátedra de Xeografía da Universidade de Santiago, da que toma posesión, isto foi en xaneiro, en febreiro ou en marzo do ano 1950. E escríbelle a Fernández del Riego, isto xa o temos comentado nalgúna outra ocasión, unha carta. E don Ramón sabe ou sospeita, polo menos, que del Riego e os amigos galeguistas e os admiradores en xeral de don Ramón están preparando un gran banquete, un gran xantar de homenaxe a don Ramón porque acaba de gañar a cátedra. El sabe e diríxese precisamente a del Riego, que sabe que vai ser o organizador, e dille, e eu creo que non deben de perder algunhas das poucas palabras que eu vou ler agora. Penso, dille a del Riego, que andan a organizar algún banquete. Dice, non pode ser.
hai que guardar o loito por Castelao. E suliña el eso, hai que guardar o loito por Castelao. Pídolle axuda. El sabe moi ben a quen lle pide axuda. Si Del Riego non está na organización, non hai banquete. Que me non vexa no cruelísimo trance de dicir que non. El temía que de pronto os amigos o invitaran a un banquete, 100 amigos, 200, 300, e que tivese que decir que non. E, en efecto, non houve banquete. Gardouse loito por Castelao. Hai un texto que seguramente non coñece nin Patricia Arias, que o día 30 de xaneiro, de 1951, eu era estudante de terceiro curso ou algo así en Madrid, eu estaba de vacacións, estaba en Vigo, e fun ao acto de ingreso na Academia de Gómez Román, o arquitecto, a quen lle tiña que contestar Otero Pedrallo. E eu iba fundamentalmente por oír falar por primeira vez en público en galego e concretamente a Otero Pedrallo. Eu xo oíra falar en castelán en Madrid 2 meses antes porque asistín á súa lección magistral sobre os Alpes, acompañado de Bencho Sei. E eu, de pronto, quedo desconcertado ou coa boca aberta, non sei como, porque vexo que tanto Gómez Román, nun acto da Academia, que era no círculo mercantil, o que hoxe se chama o García Barbón, ali en Vigo, tanto Gómez Román como Otero Pedrallo falan en castelán e non len os seus discursos. Que pasara? Soubose despois. Pasara que o gobernador civil José Solís, que logo sería ministro, chamou o presidente do círculo mercantil, que era a institución onde se celebraba o acto da Academia, facendo o responsable de que era el o responsable si Otero Pedrallo e Gómez Román falaban en galego. Eles que previamente escribiran os discursos en galego. O discurso de Otero Pedrallo está na Academia e publiquei no eu o facsímil do manuscrito e aquí hai como mínimo unha páxina dedicada a Castelao. Eu recordo que el na súa improvisación en castelán tamén cita a Castelao porque era moi fácil, porque Gómez Román falaba de arte, de arquitectura. Castelao era artista e de pronto el di: bueno, eu recordo cando me despedín de Castelao o 5 de xaneiro de 1947 e dinlle o derradeiro abrazo e apreteino contra o meu corazón. Pois moi ben, recordo eso. E tamén falamos de moitas cousas antes dese derradeiro abrazo, falando de arte, de Santiago, etc. Falamos de Gómez Román. Eu creo que non era certo. Creo que non tiveron tempo de falar de Gómez Román, pero ele aproveitaba para citar a Castelao. Don Ramón, sempre que podía casi sempre ou sempre, citaba a Castelao. O texto está aí. Hai logo unha cita no libro dos amigos. O libro dos amigos é un dos libros máis conmovedores que se teñan escrito na historia da humanidade. El fala de amigos, pero de amigos que tivo en Trasalba, que eran labregos, que algún que traballou de cachicán, como di el, na súa casa, pero logo fala de amigos que coñeceu cando estudiaba medicina en Santiago, ou, cando estudiaba Dereito ou Filosofía un ano en Santiago e logo o resto en Madrid, e desde logo fala de algúns amigos como de Ángel Casal ou de Bóveda, que foran fusilados, sin que utilice esta expresión. O libro publicouse no ano 53 no Centro Galego de Buenos Aires. E termina dicindo, porque o capítulo último é o que dedica a Castelao. Algúns dos amigos lembrados, Castelao foi un deles, teñen pisado a soleira desta casa, a de Trasalba. Todos nela e onde eu vaya ou seña levado terán o seu fogar.
Estas palabras só pode escribir un home do talento e, naturalmente, do tipo de amizade que suscita a súa relación con Castelao. Gostaríame pido 2 minutiños máis. No ano 75 eu coordinei este número monográfico en Cuadernos para el Diálogo, que era, digamos, o portavoz da democracia cristiana. Aquí estaba Ruiz Jiménez, etc., etc. Ano 75 era, bueno, unha data moi importante, 25 cabo de ano de Castelao. Eu coordinei e pedinlle un traballo a don Ramón que é extraordinario, porque ten escrito centos de páxinas e nunca se repite. Dice, apenas pasa día de mi vejez, está en castelán, isto publicouse en Madrid, sin que el recuerdo de Castelao me acompañe en mis lentos paseos de anciano, anime y fortalezca mi soledad, ilustre mis lecturas, apruebe mis trabajos, comparta mi tristeza, me aparte del túnel de la desesperanza. Nuestra amistad se confirmó en silencios y a prueba de distancias. E termina con estas palabriñas: y con nuevas fuerzas nuestros cansados brazos de anciano estrechan la sombra fina del incomparable amigo, la más hermosa y noble presencia de la Galicia de todos los tiempos. E agora sí que pido permiso, porque incluso vou sorprender a especialista, a Patricia, porque teño aquí un texto que ten que ver comigo, coa miña familia, cos meus fillos, e que ten que ver, naturalmente, con Castelao, un texto de Otero Pedrallo. A min escríbeme Otero Pedrallo o 26 de 12 do 69. El recibira antes o meu Nadal. Chamo Nadal, que é a forma galega de chamar o que os pedantes chaman con anglicismo crisma, que é moi fino. O inglés é moi fino. Este o Nadal. Eu facía Nadal, eu non son creente, como se sabe, non, pero eu celebro a festividade, laicamente. Entón, eu non mandaba panxoliñas sobre o neno Xesús, nin nada deso. Eu imprimín na celta esta tarxeta donde ven aquela famosa cousa de Castelao extraordinaria. Castelao para decir que os rapaces da aldea son os tipos con moito sentido do moderno, do novo, da originalidade. Entón, cando pasan os primeiros coches, claro, o libro Cousas é do ano 26. Cando pasa un primeiro coche pola aldea, os rapaces van detrás do coche, como se fora un carro de bois. Miren as súas forzas co coche. Sí, os rapaces da nosa terra andan detrás dos automóviles, termina ele. E entón eu encarguei aos meus fillos, Emilio, Xesús e Sara, por orde cronolóxica, a que fixeran uns dibuxos ilustrando esa cousa. E aquí están, cada un ilustra. Mandeilla a Otero Pedrallo, que decía Emilia, Xesús e Sara, son os meus fillos, e Emilia Pimentel Iglesias, que era a miña muller. E el contesta, porque contestaba a todo o mundo, contesta cunha carta que non podo ler toda porque a letra de don Ramón é como é. Mira se a podes ler ti, Patricia. Sobre todo esa do CEO. Meu amigo, bueno, Trasalba Ourense, 26 de 12 de 1969. Meu querido amigo, moi ledo e agradecido co seu evocador Nadal. Perdón, seu evocador Nadal, porque ponse aquí no 25 cabo dano de Castelao, é o evocador. Esa casa debe ser un ceo. Esa casa debe ser un ceo. Para el que unhos nenos pequenos lean a Castelao, dibuixen a Castelao, pois parecíalle o ceo. Un católico que diga que é o ceo. É o ceo na casa dun ateo, pero bueno. Os dibuxos aledan meu bello corazón de 82 anos. Os dibuxos aledan o meu corazón, sí. Como sentir unha fontenla nova. Saúdos a dona, besos seus pés e bicos os 3 picariños que choutarán ledos o 2000.
Agora se nos foi Virxinia. A muller de Castelao. Eu xa a mirei en Santiago polo apóstolo ben de De Crevadiña, que despois de puras e fondas horas nistas festas chegue para vostedes un 70 ben agromado en saúde e esperanza. Sempre vello amigo, con caladas apertas, Ramón Otero Pedrallo. Apertas fondas non lle parece ben, e pon apertas calmas, non? Caladas. Apertas Os caladas. silencios. Os silencios. Moitas gracias, que o leíche moi ben, Eu quería terminar con esta cousa autobiográfica. Moitas gracias. No, pero que sabías isto.